NOSA, a Axencia Espacial Escolar Galega, é un proxecto educativo no que participan seis centros públicos de xeito colaborativo cun obxectivo principal: deseñar e construir unha cápsula estratosférica que realice un voo suborbital durante o terceiro trimestre de cada curso. O proxecto Marumasat, ano tras ano, vai incorporando melloras e superando a altura a que fan chegar a sonda. Na súa primeira versión, a cápsula estratosférica e é equipada con cámaras de vídeo, sistemas de posicionamiento global e unha radiosonda meteorolóxica. De feito, emitironse en directo dende o propio vehículo as imaxes do primeiro quilómetro de ascenso. Marumasat vai medrando, vanse incorporando novos centros á iniciativa e comezan a organizarse congresos anuais para poñer en común os resultados das experiencias. O curso pasado cumpríase o quinto ano dende a promoción desta investigación escolar, coa que a comunidade educativa está a incorporar diferentes melloras aos equipos empregados a través da experiencia e cos que recollen datos e realizan experimentos tecnolóxicos, matemáticos ou biolóxicos. O derradeiro proxecto de investigación da Axencia Espacial Escolar de Galicia pretendía incorporar á sonda unha cámara para capturar imaxes de 360 graos. Estas grabacións utilizaríanse para facer un vídeo que permitira unha viaxe pola estratosfera a través de lentes de realidade virtual. A misión intentará de novo superar os 36.000 metros de altura e incluirá novos módulos de xeoposición, ademais de outros tipos de tecnoloxías en función dos datos que se queiran recoller. Todos os datos e experiencias recollidos e vividos cos alumnos intégranse de xeito diferente en cada centro. Será o propio alumnado o que leva a cabo o groso desta iniciativa, escribindo textos e artigos, planificando e difundindo as experiencias, amosando que están a adquirir habilidades e competencias que lle serán útiles ao longo da súa vida.